Vou vos ler un anaco do Ano do Sardineiro de Karel Čapek, que é un autor checo que a min me gusta moito e que eu saiba só ten esta obra traducida ao galego. Un podería pensar que regar un xardín é unha cousa ben doada, sobre todo se se dispón dunha mangueira. Porén, pronto se porá de manifesto cunha mangueira, mentras non a domestiquen, é unha besta extremadamente traizoeira e perigosa. Retórcese, chouta, contorsiónase, fai grandes pozas e goza mergullándose na lama que ela mesma creou. Acto seguido, abalánzase sobre a persoa que ten a intención de regar e enróscaselle arredor das pernas. Daquela hai que pisar nela, pero entón encárase, ponse dereita e enrólaselle un arredor do van e das pernas. Mentres a vítima loita coa manga igual que cunha pitón, esta dirixe as súas fauces de latón cara arriba e cospe un potente chorro de auga contra as fiestras, que acaben choupando as cortinas acabadas de colocar. Compre engonchala firmemente pola cabeza e mantela estendida o máximo posible. A besta entón brada furiosa coa dor e comeza a botar auga, pero xa non polo extremo, senón pola boca de rega ou por algún lugar no medio do seu corpo. A primeira vez fan falta 3 homes para dala desbravado. Abandonarán todos o campo de batalla enlarafuzados ata as orellas e enchoupados. No relativo ao xardín, nalgunhas partes este enchese de balsas pegañentas e noutras queda cheo de lañas, seco e sedento. Facede isto todos os días e en 2 semanas no canto de céspede teredes ervas bravas a moreas. É un misterio da natureza que da mellor semente de céspede saian as ervas bravas máis exuberantes e con máis pelame. Si cadra, habería que plantar sementes de ervas bravas para que se lle saia un céspede xeitoso. 3 semanas máis tarde, o céspede está mesto e inzado de cardos e de outras ervas gabeadoras, que posiblemente se abotaron na terra as raíces longas como un cóbado. De intentar arrincalas da terra, romperán xusto onde a raíz ou acabará un turrando de terróns enteiros. Ven sendo así, canto máis ruín sexa unha erva, máis agarrará a vida.